Passats el web de revistes, dues tixoles o frigideres, comeces a observar com o passo dos anos també passa per les dues tixoles o frigideres, perquè apareixen símptomes com a intentar fer una filloa o un omelete e que se te comeza a pegar e non entendes o motivo ou a razón, pois aparentemente a tixola ou a frigideira está sa? Pois sí, ainda que che pareza mentira, hai certa enfermidade que pode acontecer nas tixolas ou nas frixideiras, na que hai moita ciencia que contar, especialmente no caso destas ambas dúas, que están en dous estados ben diferentes, como podedes ollar, e que repercuten na nosa saúde ata certo ponto e tamén no xeito en como cociñamos. Se queredes saber o porqué de todo isto, xa sabedes. Dadelle porqué. ¡Comezamos! Boa xente, aquí estamos con un novo vídeo do Cociñando con Ciencia. Nesta ocasión, a receita número 37 da canle, na que, como puides sollar nesa pequena introdución, imos tratar de afondar nas cuestións científicas que se atopan, que se esconden detrás da determinación dese estado de conservación, dese pase de revista, dese estado de mantemento, conservación, axeitado, que deben ter todas as nosas tixolas ou frixideiras, especialmente aquelas que empregamos pola súa capacidade antiadherente para elaborar preparacións culinarias tales como un omelete, uns ovos revoltos, un filé á prancha, tanto de carne tenreira ou de porco como de peixe, no que só precisamos unhas pinguiñas moi pequenas de aceite de oliva virxe extra ou de xirasol, que xa sabemos a día de hoxe que temos que economizar porque están os prezos desorbitados, ou para no caso do carnaval facer as nosas boas filloas e darlles a volta sen que queden pegadas ou adheridas a esa superficie. E porque resultan estas tixolas ou estas frixideiras antiadherentes? Porque sobre a súa superficie, como podedes ollar neste caso, observamos unha capa ben homoxénea, tanto de cor como de estado, dun composto químico que foi patentado en 1938 por un enxeñeiro, e deixo-vos aquí en baixo o nome, Roy Jota Plunkett, que facendo, pois, por cousas da serendipia, tratando de dar axuda á NASA nunha cuestión de, pois, de tratamento de como era facilitarles a vida aos astronautas aí na Enrique, pois descubreu este composto que a empresa DuPont, na que traballaba, patentou e comercializou co nome de Teflón, de seguro ben coñecido por todos, que, dende o punto de vista químico, é o PTFE, ou tamén coñecido como politetrafluoroetileno, un composto, como podedes ollar aquí, forma un filme, unha capa ben homoxénea, na maior parte dos casos soe ser de cor escura, na que non debe de haber ningún tipo de, pues, de rasgaduras, nen de quebramentos, nen de alteracións na superficie para garantir que este composto sexa como é, inerte, que non interacciona con ningún alimento e, aínda que poñamos de xeito continuado, dicir día tras día, a altas temperaturas, e ollo, estou falando de valores de ata 200 ou 250 graus Celsius, pois non se nos altere a capa ou filme dese teflón ou PTFE, nen sequera tampouco os alimentos nos cheguen, pois, a perder, a pegarse, a adherirse, a que perdas esa adherencia, non, esa antiadherencia, desculpade, que ten o PTFE ou o teflón. E isto débese fundamentalmente á estrutura química deste composto, que fai que os átomos de carbono que se unen ao flúor únense tan fortemente que fan que sexan incapaces de interaccionar esos átomos de carbono con calquera outra sustancia. Tanto sexa química, estamos a falar de sustancias ácidas, básicas, oxidantes, corrosivas, calquer tipo, como as mesmas presentes nos propios alimentos. Daí a súa grandísima importancia, porque permitía que non houbera migración, ou, que isto é importantísimo, tanto nos utensilios ou
recipientes que se empregan o que están en contacto con los alimentos o que se empregan con ellos para que no exista ese transporte o esa migración entre el composto y el alimento, sino que también se favoreciera que no fuera luego biodisponible en el ingerido alimento que consumiéramos parte de ese PTFE y que luego también pues, se favoreciera eso, que no se pegara a superficie do mismo. So que la empresa DuPont, a partir de 1961, que fue cuando empezó a añadir ese teflón a las chelas o a las frigideiras antiadherentes, no explicó que para poder llevar a cabo esa. Poder engadir a la superficie de la tixola, de la frigideira, esa capa de PTFE, precisaba de otro composto que se denomina con nombre de PFOA. C8, también llamado como perfluorooctanoico, un compuesto que en sí mismo es tóxico, que ainda que esté en contidos muy traza, en valores muy traza de 0,01%, sí que es un compuesto que no es inerte, tiene una cierta biodisponibilidad, una migración o alimento, hasta el 95% de los casos, y disculpado, como resultado da lugar a efectos no cuerpo humano de alteración no sistema inmunitario, a aparición de ciertos cancros. De hecho, fue clasificado dentro de la IARC como un elemento perteneciente al grupo 2B, probablemente cancerígeno, no es de los más cancerígenos, pero sí que puede dar a aparición de ciertos cancros. E también tienen efectos a nivel del desenvolvimiento de los fetos cuando las mujeres están grávidas o en periodos de gestación cuando consumen alimentos, en el caso, como podéis estar a mirar aquí, sobre tixolas o frigideiras donde pues ya vedes que la superficie de ese PTFE o del teflón ya está rasgada, ya está danada, ya está con, pues en este caso, pues puedes ver ahí hollar que está, no es homogénea, hay partes donde ya no hay capa, digamos, o filme de ese PTFE, ahí es donde se libera ese PFOA, que ainda en alimentos traza, pues tiene esos riesgos. Quiero deciros, no obstante, que en el caso de este tipo de tixolas o frigideiras, las que merquedes ahora, de ahora en diante, ya desde, en realidad ya desde 1 de julio de 2020, de 2 años, la Unión Europea ya prohibió a las empresas que fabrican este tipo de tixolas o frigideiras antiadherentes que se engade ese PFOA como componente para adherir luego a capa de PTFE o teflón. Entonces ya de seguro que veréis los reclames de este tipo de tixolas, si ides a mercarlas o ides ya en la sección correspondiente no mercado, ya veréis que poñeravas que están libres de esas PFOA e emprégase otro tipo de composto que se denomina Gen X, diseñado también por la misma empresa, por DuPont, para tratar no solo de solucionar ese problema para la salud, sino también los problemas derivados que originaba a nivel medioambiental. Recomiendo vos muchísimo o visionado de la película Aguas Escuras, donde tratan todo el tema de cómo DuPont, a nivel de los Estados Unidos de América, resolvió toda esta cuestión de ese engano, desde 38 hasta 61, de cómo fue empregado ese PFOA y todas esas repercusiones que sabían desde el comienzo, pero que, digámoslo así, esconderon yo a gente que, pues, finalmente llevó a que pues, a día de hoy esté prohibido en la Unión Europea esa presencia del PFOA en las tixolas o unas frigideiras que son antiadherentes. Deciros que tedes para evitar pasar de una tixola, de una frigideira en este estado, que sería un estado no óptimo ni legal, más de un buen estado de conservación, de mantenimiento, a este estado, digamos, ya donde el riesgo de pues, que migre ese PFOA, ainda que sea un contido muy, ya os digo, muy, muy pequeño, 0,01%, está ahí, tienes que llevar a cabo unos métodos de conservación de este tipo de tixolas o de frigideiras
muy importantes. Primero deles, evitar en todo momento deixar este tipo de tixolas, preferentemente as que están, digamos, máis novas ou en mellor estado, a altas temperaturas durante longos tempos sen ningún tipo de alimento, porque isto, aínda que o PTFE sexa un composto que resiste esas altas temperaturas durante longos usos, está probado, está testado con alimentos. Non é deixar a tixola aí que quenza a temperaturas moi, moi elevadas, porque estaredes estragando esa capa ou ese filme do PTFE e ademais estaredes facendo que se xeren vapores que son tóxicos. Por que? Porque proceden, na maior parte dos casos, especialmente se chegan a valores de 270 graus Celsius, mas acho que ningún de vos deixaría quencer a tal temperatura a tixola ou a frixideira, procedentes deste PFOA. Por iso é que non só afecta a nosa saúde pola migración ou pola transmisión ao alimento por esa biodisponibilidade máis alta que o PTFE, senón tamén polos vapores que pode xerar se quencemos moito a tixola frixideira sen alimento ou graxa, esas pinguiñas de aceite que empregamos para facer as preparacións ou as elaboracións. Tamén, para evitar chegar a este estado, xa sabedes, se facedes os ovos, esa omelete, esos ovos ou revoltos, ou no caso dos filés de a prancha, sempre empregade garfos ou calquer utensilio que non sexa metálico. Xa sabedes que a madeira non é o material máis axeitado do punto de vista da seguridade alimentaria para a nosa alimentación, mas é, neste caso, dos máis recomendables. E outra cuestión, tamén, por favor, evitar chegar a esta situación. Por moito que teñades que limpar, tanto se facedes a man, lavar a louza a man, como se tedes o lavalouzas, nunca empreguedes no prelavado, ou no que fagades, tipos de esponxas semellantes a estas, que son de acero inoxidable, porque obviamente xa estades a ollar esa capa, ese filme de PTFE, de teflón, é moi finiña, e estaredes arrañando a toda e acabando con ela. E tamén, ollo, é importante que teñades en conta que podedes chegar a estados así, se, pois, coas presas, queredes deixala a remollo e poñedes a coa sartén moi quente, auga fría en riba dela, que logo sabe o típico vapor, non? Pois ben, isto tamén estraga vos a tixola, tedo en conta para evitar chegar a estos estados e mantela nun bo estado de conservación. E que acontece cando, pois, por desgraza, ainda que teñamos a tixola neste estado de conservación, que non é o dos mellores, non está nova, de recén saída, non, do paquete, pois que se nos pegan os alimentos. Pois iso que sepades, que se estudou, dendo punto de vista da física, e se chegou á comprensión de que o que acontece, que cando, pois, engadimos para facer estes filetes á prancha, unha pinga de aceite, cando, ou no caso das filloas, cando engadimos o touciño, créase unha capiña que ten un gradiente de tensión superficial. Isto que quere dicir? Cando engadimos esa graxa, por moi pequena que sexa, vai ter unha tensión superficial, que sempre será diferente ao que acontece no caso da auga. E cando aquencemos, cando poñemos a aquencer a altas temperaturas no fogo, esa tensión superficial vai ir disminuindo dentro do centro, vai ser menor no centro e vai ir aumentando cara aos laterais ou cara aos bordes. É dicir, é como se a capiña de aceite fora disminuindo a súa tensión superficial no centro, como se non engadiramos case aceite no centro e, sen embargo, quedara toda nos laterais. Ese é un fenómeno que se coñece como convección termocapilar, ou o sistema de convección é o que nos serve para cociñar calquer outra alimento en calquer panela ou pota, que neste caso termocapilar, o efecto, deixo-vos aquí o nome en baixo, que tamén é semellante ao que acontece cando dispoñemos os pousos do café ou as manchas que caen das pingas de viño, o típico de Barrantes. Pois o procedimento ven sendo o mesmo dentro do punto de vista da física. Pois ben, esa, a medida que aumentamos a temperatura, ese gradiente da tensión superficial vai sendo maior, é dicir, menor no centro e maior nos laterais, facendo que quebre no centro ou na parte máis interna,
e aí comece a pegarse o alimento. Por iso se recomenda que o estado da tixola da frixideira sexa o mellor e que se engada un pouquinho máis, aí unhas pinguiñas máis, gastemos un pouco máis de carto, de aceite para garantir que non suceda ou non se acade esta situación desa convección por capilaridade. E ata aquí, por agora, pois chegou a explicación deste vídeo. Simplemente engadir como parte final que atoparedes en moitos vídeos de internet o feito de que hai xente que recupera esa antiaderencia das tixolas ou frixideiras engadindo sal que quence ata que adquire un ton un pouquinho dourado e logo limpa ben cun paniño e despois xa adquire a antiaderencia. Ollei e pesquisei moitísima información ao respecto, mas non atopei nada que tivera un valor científico como para darvos unha resposta, só que pode ser que o sal o que faga é favorecer un alisamento da superficie e que de algún xeito pois non se perda de todo esa capa que se formou do PTFE, e dicir que non se chegue a quebrar, non a romper de todo, que como é tan forte a unión deses átomos de flúor aos de carbono nesa capiña, pois que o sal ao facer de abrasivo pois faja a superficie un pouco máis lisa e reteña máis a capa do teflón. Mas foi a única explicación con un pouco de lógica científica dentro do que puiden atopar, que podemos considerar, mas non ten unha explicación científica de feito que poida darvos ao respecto. Nada, agora sí, agardo que gostarades do vídeo, da información que nel se compartiu. Xa sabedes, se foi así, matapiollos para enriba, compartide co mundo para que a xente trate ben, manteña ben conservadas as súas tixolas ou as súas frixideiras, especialmente as antiaderentes, para evitar desgustos, tanto a nivel de que non se peguen ou adiran os alimentos, como logo que non teñamos problemas co PFOA a medio e longo prazo. E darei a campainha para que o YouTube vos avise cando este publicado un novo vídeo, e suscribidevos porque xa vedes que nesta canle máis cedo ou máis tarde sempre aparecemos ou intentamos así cunha nova receita, que é o noso xeito pois, de transmitirvos o coñecemento do que xa vedes que acontece nas nosas cociñas, nos nosos instrumentos, nos nosos aparellos, nas preparacións, nas reaccións, nas elaboracións que levamos a cabo no día a día, na nosa vida cotía, que xa sabedes que é o noso principal obxectivo nesta canle, acercarvos á ciencia do que tedes máis preto, que non deixe de ser o laboratorio máis grande, que é a nosa cociña. Moito obrigada por chegares ata aquí, polo apoio, pola difusión que queirades dar disto, que será de boa axuda para que esta canle siga medrando, sigamos aportando máis ao mundo o coñecemento. Nada, apertas, beixiños para todos, vémonos no seguinte, deica logo!